Claro, xa temos público complicado. Mira, aquí ver esto, anda moito nada. Aquí te revienta la actuación, ten cuidado, Onte fun tocar co Liño do Cuco, a Viveiro. E é o de sempre, contrátante, pero claro, hai que facer algo de gasto, quedas ali, tomas unhas copas, bueno, nos redamos bastante. Ao final eran as 6 da mañá cando nos deitamos, pero de noite eu normalmente sempre me deito e teño unha baraxa ao lado. Desta noite tiña o quinta ao lado porque estuvamos nun hotel, pero bueno. E cando houve un momento na noite que despertei e deu mal a cabeza. Moi ben traído. A mí me gustaría que un voluntario de vos, quen de vos? Ti. Bueno, está con pinchada. No, esta está con pinchada. Alguén que se sepa seguro que non está con pinchada. Ti vas a ser despois. Marta. Marta. Eu que son de fora. Bueno, mira aí como non quera cousa, non, deslatado Marta. Pois non, escolle ti. Eu que son de fora. Xa nos conocemos todos aquí. Escolle ti. No, Celsiño. No, pero Celsiño máis eu temos moito. Non pode haber. Non pode haber. Mira. Non hai nada, non? Queres ser ti? Mira. No, porque ti aparte, no, ti non me vales porque ti A sabes ver, un moito deses desta... chavales de aí, hostia, que non che conocen de nada. Un punky. Un punky. Ese de verde. Martín. Ese aquí. Al final conoce los nombres. Bueno. No. Estate quieto, ti séntate aquí. E dice así a todos. Cando eu esta noite notei eso. Bueno, cando notei eso non. A mí me gustaría que Ti tamén como é. en un momento da actuación vais a aparecer unha carta da baralla francesa na cabeza. E sea cando sea ese momento, a mí me gustaría que ti pararas o que eu este facendo e me digas acábaseme de aparecer tal carta. E me dices, pois un 7 de corazóns ou un 3 de tréboles, a que sea. Vale? Quédache esa responsabilidade. Cando ti, de verdad, notes... Non, porque se me dices unha calquera non vai a funcionar. Ten que ser cando ti, de repente, por esa cabeciña que tes, que é unha cabeza enorme, porque peso cheio de Deus. E mentras tanto vamos a facer un xogo, vale? Quédache o... Joder, están pegadas. E vamos a empezar con un sencilliño. E vamos a facer, a ver, se me permites, 10. Sencillo para 10, non? Mas é tonto. Ainda así non sei se Mira, vamos coller unha carta, di para cando queiras. Para. Más rápido. Para. Aí, esta de aquí, vale? Ok. Mira. Iso má ver, Dixo de así. Dice de ver aquí. Sí? la cama. Tiñate por amigo, pero... Eu despois, agora como fazer é ir á casa, ver o canal 10 despois. Bien. Vamos a fazer un xogo simple de adivinación de cartas, non? O típico xogo onde eu collo a baraxa e non sei, Que mal te me manexas. manexo-me fatal, é que estou hoxe un pouco nervioso, porque así tanta expectación. E eu moitas veces o que fago é arriesgarme, e collo unha carta calquera e eu sei que sea a túa. E vamos arriesgar con esta, o 5 de tréboles. Era a túa carta o 5 de tréboles? Non. É mentira, sí. Non era o 5 de tréboles. Cal era, logo? É o caso. Bueno, home, 4 de tréboles. Que se ten que acabar así, vai. Tampouco. Eu por un trébol non Mira, podo discutir nada. Mira, se echa así, non? Tamén vale, tamén vale. Ya Era o che... 5. Mira, se ti faz así, eliminamos o trébol do medio e xa che queda no carto. Chaval, chaval. Está trucada. Repítete que me llamo. Aquí non me Xa recuperamos. Mindas de que repitas 20 anos. A ver cal podemos facer. Sabes que pasa? Cando é un...